Sí, se move, se move. Xa está grabando. Probando. Bueno, pois nada, pois como estamos todos e todas, damos comenzo a este pleno ordinario do mes de abril de 2026 e o primeiro punto da orde do día dice aprobación da acta da sesión anterior. Dime, Antonio. Si me permites un momento, falleció hace unos días José Núñez Moral, Pepe el brasileiro, sí, que fora, que fue miembro de perdón, esta corporación, sí. y bueno, Sí, que constara en acta el sentir hacia su familia y ben apuntado, eu tiño anotado, pero tiño na agenda e agora o que trouxe non é a agenda e agora se me pasou, pero gracias por recordalo. É certo que José o brasileiro, eu ademais teño moi bo recordo porque daquelas, cando ele era concelleiro, eu era o director do Instituto Lauro Olmo e fixéranos obras ali no instituto, cousas que se lle pediran e fora moi colaborador, así que o máis sentido pésame desta corporación para toda a súa familia, que conste en acta, señor secretario. E tú fuche compañeiro, é verdad, non? Sí. Bueno, unha vez feito ese recordatorio, pasamos logo á aprobación da acta. Si non hai ningunha alegación, nada que decir, queda aprobada por unanimidade. Votamos, señor secretario? Non fai falta, queda vota. Bueno, pois o segundo punto da orde do día, como este pleno nos toca así dunha forma extraordinaria, fora de cando lle tocaba a data, que a data era o xoves da semana pasada, xoves santo, neses días de vacacións, neses días de non laborables, pois non se convocou a comisión correspondiente na que se levan os puntos para dictaminar previos a orde do día, previos a súa inclusión na orde do día do pleno, e, polo tanto, pois todos os puntos que veñen hoxe para ser debatidos témolos que ratificar previamente, e iso é o que nos pasa co punto número 2, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, e dada a urxencia tamén que ten o asunto, porque se deriva da existencia de xustificantes de gasto, é dicir, de facturas que é preciso pagar coa maior axilidade posible para non prexudicar coa mora aos proveedores que emitiron os xustificantes de gasto por servicios e suministracións efectivamente realizados, o que non sería compatible coa realización dunha comisión informativa e unha nova sesión plenaria, pois por eso a urxencia de o incluir na orde do día deste pleno. Así que votamos a ratificación da inclusión na orde do día. Estamos todos de acordo. Por unanimidade se ratifica a súa inclusión na orde do día. Señor secretario. Boa tarde. A proposición da alcaldía consiste en levantar o reparo formulado pola intervención municipal, resolvendo as discrepancias e continuar coa tramitación do expediente, xa que, inda que se incumpre o principio da anualidade orzamentaria, trátase de servizos e suministracións necesarias, efectivamente prestadas polos respectivos proveedores actuantes de boa fe, que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao pago incorrendo en caso contrario nun enriquecimento inxusto da administración. En segundo lugar, a aprobación da totalidade das facturas e xustificantes de gasto incluídos na relación de xustificantes de gasto número 8 do 2026, un total de 62 xustificantes por un importe total de 58.747,90 euros, recoñecendo extrajudicialmente con cargos créditos do orzamento vixente o crédito derivado da aprobación destes xustificantes. En terceiro lugar, autorizar e dispoñer o gasto e recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriores con cargos e aplicacións orzamentarias que constan na propia relación e aplicar os orzamentos de 2026 en consecuencia autorizar e dispoñer o gasto, recoñecendo as obrigas derivadas do pago pendente de aplicación en concepto de taxa por inscripción no rexistro de instalacións eléctricas de baixa tensión por importe de 51,19 euros. Moitas gracias, señor secretario. Margarida. Pois, grazas, alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Pois nada, unha vez máis, entendo que non será a última, pois traemos un recoñecemento extrajudicial de crédito. O señor secretario xa indicou o importe bruto, tamén o número de xustificantes. Por facer algunha nota, pois a maioría son
relacionados co suministro de enerxía eléctrica. Hai tamén algunhas facturas dos pagos da SGAE, de dereitos de autor. Tamén hai varios justificantes correspondentes ao Consorcio de Augas, e despois que o de maior importe son as luces de Nadal, que como ben saben os señores e señoras concelleiras, é un gasto que está repartido entre o ano 25 e o ano 26, posto que se colocan en decembro do 25, pero que se retira no ano 26, así como outro tipo de diversos suministros e servizos que se prestaron na anualidade 2025. Moitas gracias, Manuel. Sí. Grazas, boas tardes. Pídesenos levantar os reparos con efectos suspensivos de intervención e aprobar 62 facturas por un importe de 58.747,90 euros. Os reparos de intervención teñen que ver con gastos sen consignación orzamentaria, inadecuación do crédito, non son gastos debidamente comprometidos, non xustificar axeitadamente as necesidades dos gastos e causas polas que se incumpriu o procedemento xurídico administrativo, facturas tramitadas como contrato menor sen xustificación de necesidade. Concretamente, as facturas tramitadas como contrato menor son as 636, 685, 948. A factura 948 son 6.050 euros e é por servicios de consultoría para a redacción de proxectos turísticos. Di intervención que esta factura se refire a traballos realizados no 2022, polo que se perdeu o dereito a repercutir o IBE. Por outro lado, tampouco se xustificaron os traballos realizados. A factura 685 é de 18.143,95 euros á empresa de TUI Creaciones Luminosas SL por outros suministros. Lendo sobre o recoñecemento extrajudicial de crédito, déxase claro sempre que é un procedimento excepcional, que non debe ser o normal, que debe usarse de xeito extraordinario. De non facelo así, fálase de deficiencias na xestión orzamentaria, irregularidades na contratación, dixe que permite pagar ao contratista aínda que a contratación fose irregular, pero non subsana as ilegalidades cometidas, podendo derivar en responsabilidades administrativas. Vale, xa. Moitas gracias. Antonio. Como sempre, las facturas hay que pagarlas, pero nuestro voto va a ser la abstención, porque eso, siempre con reparos. Moi ben, bueno, pois eu creo que hai que decir algo con respecto aos reparos, porque como sale en todos os plenos e cada vez que hai unhas facturas, evidentemente a intervención ten que poñer o reparo porque faltan certos trámites ou certos acompañamentos desas facturas, pero tamén é certo que un concello é unha entidade viva, como é unha vivenda, como é unha casa, como é unha familia, e hai unhos gastos que ás veces hai que acometer, pois hai que acometelos. E outras veces xurden, como a factura esa do ano 2000 de turismo, do 2022, me parece que era, de turismo, que nos apareceu agora por aí, e evidentemente unha vez consultado o anterior concelleiro de turismo, porque a actual concelleira pois non tiña coñecemento dela, como é lógico, pois se nos dixo que sí, que esos traballos, hai traballos que se entregaron en papel, que se entregaron e que están aí documentados, e hai outros que foi como un acompañamento, foron unhas asesorías, foron unha serie de apoios, etcétera, cando se puxo en marcha todo o tema de turismo, cando se sacou adiante un montón de subvencións, entre elas creo que fora o PSTD, me parece, e algunha máis, polo tanto, a factura estaba, os traballos estaban feitos e había que pagalos, e 2026 pois págase unha factura do 2022. O que non podemos é decir ya que en efectuou os traballos ou que en fixo esas labores que agora que non lle pagamos. Así que bueno, pois nós temos a obriga como grupo de goberno de pagar, evidentemente, se os traballos están ejecutados, pois non temos máis remedio que pagar, e o facemos encantados porque quere decir que a labor se fixo e que o traballo que se encomendou está feito. Algúnha cuestión?
Sucedeu que a empresa emitiu agora a factura con data de 2022 ou esa factura quedou aí no caixón desastre, emitiuse no 2022 e quedou esquecida nun caixón do Seguro que non Concello? la emitiu ahora e Imposible a que finales emitiran do- agora, porque os cruja Hacienda. Pois é relativa a traballos do eu máis non lle podo dicir, sei que creo que recordar, señora interventora, creo que tuveron que reformala outra vez para adaptala, non? Ou algo así. A rexeitaras inicialmente. Bueno, pois E os traballos que son exactamente? a nos constannos que son traballos de apoio en turismo, de asesoría en turismo, de acompañamento en turismo en cuanto a distintas actividades que se organizaron en turismo, que ao millor non son en un papel, non se fan presentando un informe ou presentando un documento escrito, pero sí que os traballos estaban ejecutados como así se nos corroborou, ou así se nos indicou. Por lo tanto, a nosa obriga era pagala. Algúnha cuestión máis? Pasamos entonces a votar. Votos a favor, 9 votos a favor, votos en contra, ningún, abstencións, 8 abstencións, señor secretario. Bueno, pois rematada esta parte da orde do día, a parte resolutiva, pasamos á parte de control dos demais órganos da corporación e no punto número 3 temos tamén unha ratificación da inclusión na orde do día, neste caso, dunha moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista para avanzar na incorporación da perspectiva de xénero nas políticas de saúde e mellorar a atención á saúde das mulleres en Galicia. Como sempre, pois ratificamos a súa inclusión, estamos todos de acordo, por unanimidade, queda ratificado. Orlando. Buenas tardes a todas e a todos. A saúde das mulleres foi históricamente menos estudiada no ámbito sanitario. Incorporar a perspectiva de género permite mellorar o diagnóstico, adaptar o tratamento e aumentar a eficacia do sistema sanitario. O Grupo Municipal Socialista trae hoxe a este pleno unha moción que fala de saúde, pero tamén de igualdade, porque a saúde, como tantas outras dimensiones da vida social, tamén estuvo atravesada históricamente por la desigualdade de xénero. Durante moito tempo, a medicina e a investigación biomédica tomaron como referencia fundamental o corpo masculino. Isto provocou que moitas enfermedades se estudasen, se diagnosticasen e se tratasen desde unha perspectiva que non tiña suficiente en conta a diferencia entre mulleres e homes. O feminismo leva décadas denunciando esta realidad y el androcentrismo también estuvo presente en la ciencia y en la medicina. Y esto no es una cuestión teórica ni académica, ten consecuencias muy concretas en la vida de las mujeres. Sabemos hoxe que hay enfermedades que se diagnostican más tarde en las mujeres, que determinados síntomas son interpretados de maneras diferentes y que incluso existen patologías que continúan siendo insuficientemente investigadas. Un ejemplo muy conocido es la endometriosis, una enfermedad que afecta a millones de mujeres y que, según los estudios médicos, pueden tardar entre 7 y 10 años en diagnosticarse. Otro ejemplo muy significativo son las enfermedades cardiovasculares, que constituyen una de las principales causas de mortalidad femenina. Durante moito tempo asociáronse fundamentalmente a los hombres y sabemos que en las mujeres os síntomas pueden ser diferentes o que en ocasiones provocan atrasos no diagnósticos. Estas realidades amosan algo muy claro cando a investigación e as políticas públicas non incorporan a perspectiva de xénero, as desigualdades tamén aparecen nos ámbitos de la salud. Por esto, organismos internacionales como a Organización Mundial de la Salud llevan anos insistindo na necesidade de integrar esta perspectiva nas políticas sanitarias. Facelo significa mellorar o conocimiento científico, mellorar o diagnóstico e garantir unha atención sanitaria máis xusta e máis eficaz. Desde esta mirada feminista, que non é outra cosa que analizar as realidades tendo en contra da desigualdade entre mulleres e hombres, é desde que presentamos esta moción. Por iso o feminismo foi tan importante tamén en este ámbito,
porque permitió hacer visible estas desigualdades y abrir caminos para corregirlas. Si queremos una sanidad pública más justa, más moderna y basada en las mejores evidencias científicas, no podemos seguir ignorando a diferencia de género en las saúdes. Y por eso pedimos su apoyo de esta corporación a esta moción, porque avanzar en la igualdad también significa avanzar en el conocimiento de prevención y en la calidad de nuestro sistema sanitario. Y porque una sociedad que toma en serio a igualdades también se toma en serio la salud de las mujeres. Moción para avanzar la incorporación de perspectiva de género a las políticas de salud y mejora de atención de salud de las mujeres en Galicia. Exposición de motivos. La evidencia científica demuestra que muchas enfermedades afectan de manera diferente a mujeres y hombres, tanto en su incidencia como en la forma en que se manifiestan o responden a los tratamientos. Por ende, durante décadas, investigaciones biomédicas y el diseño de las políticas sanitarias tomaron como referencia principal el cuerpo masculino y que serán importantes lagoas de conocimiento sobre la salud de las mujeres. Esta realidad provocó en muchos casos diagnósticos más tardíos, infradiagnósticos de determinadas enfermedades y tratamientos menos adaptados a las necesidades específicas de las mujeres. En los últimos años, organismos internacionales e instituciones sanitarias están a insistir en la necesidad de incorporar de manera efectiva a perspectiva de género la salud pública con el objetivo de garantir una atención sanitaria más equitativa, eficaz y basada en la evidencia. Galicia no puede quedar atrás en este proceso. Resulta necesario reforzar la investigación, mejorar el análisis de los datos sanitarios, impulsar la formación de personal sanitario y desenvolver estrategias específicas que aborden de manera integral los principales retos de salud de las mujeres. En este marco, la Administración Pública debe actuar de manera coordinada, mientras que los consellos pueden contribuir desde el ámbito de la prevención, de la información y de la promoción de la salud en acciones de información y sensibilización sobre la salud de las mujeres o desenvolvimiento de la actividad de la educación para la salud con enfoque de género, y colaborando con el sistema sanitario y con el tejido social en la promoción de la salud de las mujeres. La Xunta de Galicia tiene un papel fundamental en la planificación sanitaria. Por esto, lo expuesto, desde el Grupo Municipal Socialista presentamos en este pleno para su aprobación los siguientes acuerdos. Instar a la Xunta de Galicia a incorporar de manera efectiva a perspectiva de género las políticas públicas de salud, mejorar a recogida de análisis de datos sanitarios desagregados por sexo, impulsar la investigación sobre enfermedades que afectan de manera específica o diferencia a las mujeres, desenvolver programas de formación para el personal sanitario sobre salud y género, elaborar una estrategia galega para la atención integral de la salud de las mujeres con especial atención a las enfermedades infradiagnosticadas, a salud menstrual, a climaterio y a salud mental con enfoque de género. Segundo, dar traslado de estos acuerdos a la Xunta de Galicia, al Parlamento de Galicia y a la FEGAN. Moitas gracias, Orlando. Noa. Moi boa tarde. Bueno, dende o Grupo Municipal do BNG imos a apoiar esta moción, pois o que nela se plantea unha demanda histórica da nosa organización. Son milleiros as campañas e iniciativas que temos presentado en diferentes ámbitos neste senso, como é, por exemplo, a creación dunha unidade interdisciplinar de endometriose ou a creación dunha unidade de mulleres saúde dependente da Consellería de Sanidade, que permitira impulsar a perspectiva de xénero en todos os ámbitos e levar adiante unha estrategia para a atención integral á saúde das mulleres co fin de facer visíveis e dar pasos para eliminar as dificultades que temos a hora de acceder ao sistema sanitario. Por exemplo, a día de hoxe en Galiza sitúase como a comunidade de todo o Estado español con menor taxa de matronas. En Ourense, sen ir máis lonxe, unha soa matrona debe atender a 14.500 mulleres, e agravándose obviamente esta situación no rural, como sucede con case todo. E se estes datos son alarmantes, o verdadeiro problema imos telo nos vindeiros anos, pois xubilase o 70% das matronas de atención primaria, sen que si estaba a día de hoxe por parte da Xunta unha planificación para resolver a carencia destas profesionais.
Pero desgraciadamente as deficiencias non rematan na atención ao parto e ao posparto. Outro exemplo moi clarificador das dificultades que padecemos as mulleres en relación á atención sanitaria, xo apuntaba o concelleiro do PSDG, é o feito de que teñamos que agardar entre 7 e 10 anos, que se di rápido, para recibir un diagnóstico por endometriose e sen tratamentos específicos por falta de profesionais e de investigación neste ámbito, a pesar de que 60.000 galegas padecen esta doenza. E algo parecido sucede cos infradiagnósticos nas enfermidades cardiovasculares, que é a primeira causa de morte entre as mulleres. Vinculada a esta cuestión, no seu día, dende o BNG levamos adiante unha campaña baixo o lema tarde, mal ou nunca. E non era ningunha exaxeración, senón que se corresponde coa realidade que vivimos milleiros de galegas en relación á asistencia sanitaria, que sempre nos chega tarde e mal, e no peor dos casos, pois nunca. É a nosa obriga moral e política revertir esta situación e por iso, como dixen ao principio, apoiaremos os acordos que se traen nesta moción. Moitas gracias, Noa. Polo PP... Hola, boas tardes. Ben. Nos, por suposto, tamén vamos a apoiar esta moción, xa que ten puntos moi necesarios, pero gustaría que nos explicase no apartado 1, no punto 1, que nos explicase un pouco que significa esta perspectiva de xénero nas políticas públicas de saúde, especificamente, públicas, que quere dicir con eso, en vez de, non sei, igual sanitarias públicas de saúde, ou sea, no ámbito sanitario, porque máis abarcar as públicas, o sea, que se abordaría en esas políticas, perdón. Despois, en canto ao punteado número 2, mellorar a recollida de análisis de datos segregados por sexo, tamén nos gustaría, pois eso, que nos explicase tamén un pouco en que se beneficiaría esa modificación que sexa por sexo, xa que os pacientes ao final son pacientes, non se ve un sexo como tal, simplemente cada paciente é totalmente diferente en función pois do que teña, ben sexa o sexo, que obviamente é moi diferenciado, pero tamén se diferencian pois outras cousas como comorbilidades, antecedentes personais, antecedentes familiares e demais. Entón, gustaríanos que nos explicase un pouco para aclarar mellor eses punteados. Polo resto, pois, obviamente, en canto a muller hai moitísimas enfermedades que non están investigadas e é eso, que sempre se lle deu máis valor ao home e ao final sempre houbo máis médicos xinecólogos que se enfocaron no seu ser, como por exemplo, un claro exemplo foi o tema dos paritorios, que é algo que é totalmente en contra da propia fisioloxía da propia muller, pero, bueno, dito isto, é todo. Moitas gracias. Orlando. Sí. Trataré de explicarte, de ser muy sucinto, digamos, en el tema, porque realmente hay que entender el concepto global de lo que es el tema de la igualdad y lo que es el tema de la diferencia del sistema político en el cual ha ido viviendo la mujer durante mucho tiempo. Los algoritmos que se utilizan para el estudio científico están basados en los antecedentes que hay anteriormente, es decir, no se inventan. Y cuando se dice que tiene que haber perspectiva de género, significa que necesariamente hay que introducir variables que permitan que los estudios que se hagan diferencien lo que es el sexo, lo que es el género, perdón, no el sexo, el género, que es el de hombre o de mujer. Te voy a poner un ejemplo, es decir, en el caso de la cardiología, el infarto, siempre se decía que los infartos lo tenían los hombres, las mujeres no tenían infarto. Y resulta que es el mayor índice de mortalidad en la mujer por patología cardíaca es infarto. Y lo que pasa es que no hay, digamos, los estudios que se hacían fundamentalmente en base a hombres. Es decir, por lo tanto, decía uno, vamos siempre detrás de la realidad. Te voy a poner un ejemplo. Si yo he trabajado mucho en alcoholismo, y el alcoholismo siempre se vinculaba el alcoholismo
los hombres. Por lo tanto, digamos, los datos que uno hacía, sacaba las encuestas que hacía, todos estaban relacionados con la sintomatología o con los procedimientos que tenían los hombres. Y de ahí se desarrollan algoritmos y se desarrollan conclusiones y soluciones equivocadas. Cuando hace un tiempo atrás, si el comportamiento del alcoholismo en la mujer y en el hombre son diferentes, hay que estudiarlas en forma diferente. Y no se trata de tener médicos para mujeres y para hombres. No se trata de tener ginecólogos que estén... No se trata de eso. Se trata que el conjunto de los profesionales sanitarios entiendan de que hay un sesgo y el desarrollo de la investigación, que hay un sesgo en lo que son los análisis y lo que son, por lo tanto, las decisiones que se van a tomar posteriormente en relación a esos análisis que se hagan. Yo lo veo así en mi experiencia personal, pues ha sido un caminar histórico, aprendiendo a conocer y aprendiendo a encontrar, digamos, la necesidad de tener un concepto diferente respecto a lo que es al atender a un hombre y al atender a una mujer ante una misma enfermedad, porque van a llegar por vías diferentes, se van a diagnosticar, y en este caso, en el caso de las mujeres, se están diagnosticando muy tardíamente. Y el caso de la endometriosis es evidente, es una enfermedad en el cual, es decir, llegar a descubrir de que una persona que sangra cada mes por la boca, llegar a descubrir que es una endometriosis, que lo que hay son células del útero que están alojadas en el pulmón, y todavía a esta altura nos demoramos 7 a 10 años en hacer un diagnóstico de ese tipo. Es como cuando el 8 de marzo sacábamos, decíamos que ante todo el tema de la inteligencia artificial es necesario tener una perspectiva de género, porque la inteligencia artificial se alimenta de los datos que hay, que existen, y los datos que hay y que existen están hechos fundamentalmente por hombres. Por lo tanto, no hay un sesgo, no hay una forma diferente, necesariamente tiene que participar, digamos, y tiene que reconocerse que hay diferencias. Es lo que te puedo explicar. Gracias, Orlando. Moi didáctico. Sí, Noa. a verdade que sí, moitas grazas. Nada, un breve apuntamento no sentido que falaba Orlando. Unha das grandes carencias que hai a día de hoxe é a formación dos profesionais dende a perspectiva de xénero. Sin ir máis loxe, creo, a concelleira do PP sanitaria se accede ao ACIS, que é a Axencia para o Coñecemento e Innovación Sanitaria, pois pódese ver aí o escaso valor en horas de formación que se lle dan os cursos sobre perspectiva de xénero. Hai un que tan só vale 5 euros, que é saúde con perspectiva de xénero en cardioloxía, cando xa apuntaba Orlando, que este sigue sendo un sector moi descoñecido, pois en moitos casos, cando unha muller presenta síntomas relacionados con doencias cardiolóxicas, achácase a factores emocionais. Que ese curso que debe ser fundamental se lle otorgue un valor de 5 horas, pois xa dá mostra bastante de como se está a actuar, non? Moi ben, gracias. Maite. Vale, moitas grazas pola información. A ver, o que me estás transmitindo, pois eu teño, claro, outra perspectiva, porque como sanitaria a miña formación e o pouco que conozco de investigación sempre sempre participaron mulleres, principalmente, pois ao final os TFGs que se fain principalmente na miña facultade de fisioterapia foron moitísimos de mulleres. Entonces, por eso me gustaría, por eso preguntei, porque claro, a miña perspectiva ao final é esa que sí que se está facendo. Claro, igual
a nivel popular ou que poda conocer a xente de o que decía que no sistema cardíaco pois que unha persona sufra pois un problema cardíaco emocional, pois eso poden ser creencias, pero despois un profesional sanitario pois pode disgregar de por que sí e por que non, o sea, ao final entonces nada, basicamente era pues, que eu tiña outra perspectiva de que o xénero, en este caso pues, as mulleres sí que se está investigando pouco, que debería ser máis, por eso esta moción pues, se consegue que máis xente pues, se anime á investigación implicada na que aparezcan non só mulleres, senón tamén é moi importante que todos os estudios teñan homes e mulleres para ver esa diferencia de como se comporta un e como se comporta outro. Perdóname, un minuto nada. Sí. A ver, el tiempo, es decir, lógicamente que hemos avanzado en temas de igualdad, es decir, hay pasos y se ha avanzado, es decir, lo que no significa que no tenemos que hacer realmente un proyecto serio y seguir avanzando en ello. Es decir, tú tienes una experiencia, eres joven, posiblemente hay muchas más mujeres en el sistema sanitario, pero te puedo decir yo cuando estaba en el sistema sanitario, cuando entré al sistema sanitario, era absolutamente al revés, éramos 70, 80 hombres y 20 mujeres. No había ninguna mujer que fuera jefe de servicio, no había ninguna mujer que fuera directora de hospital, no había ninguna mujer. Y hoy sí que hay mujeres que son jefas de servicio, hay mujeres que están en la vanguardia, y antiguamente, todavía más allá detrás de mí, la mujer que sobresalía, pero generalmente había un hombre por delante, y que muchos investigadores, muchas investigaciones y muchos adelantos que se consiguieron por mujeres fueron firmadas por hombres. Es eso. Que un TFG este feito por unha muller non implica que se faga dentro da perspectiva de xénero. Vamos por orden. Para mostrar un botón. Perdón, digo eu que vayamos por orden nas intervencións. Vale. Bueno, pois eu creo que se non hai logo nada máis que engadir, eu creo que está perfectamente aclarado tanto o que se plantexa na moción como o sentir de todos os grupos, do que nos alegramos que todos estemos de acordo con un tema tan trascendental, que eu creo que é moi trascendental, porque probablemente ao longo da historia e probablemente nos últimos anos que se avanzou tanto na medicina, seguro que morreron polo camiño moitísimas mulleres que non deberían de haber morto porque non había ao mellor un camiño que marcase esas diferencias e unhas directrices que de algún xeito pois permitiran que se diagnosticara correctamente e en tempo a doencia que sufrían. Así que non só, para decirlle algo á concelleira do Partido Popular, non só que máis xente se anime a investigar, sino é importante que as directrices que se marquen nas políticas sanitarias indiquen perfectamente ou incluyan perfectamente o que se plantexa nesta moción. Pasamos logo a votar, votos a favor, por unanimidade. Moitas gracias. E o seguinte punto da orde do día volve a ser outra moción que tamén hai que ratificar. É unha moción que presenta o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, do BNG, para acadar unha base medicalizada do 061 para o Distrito Sanitario de Valdeorras. Entendo que tamén incluímos na orde do día que aceptamos a súa urxencia. Votamos, votos a favor, por unanimidade, inclúyese na orde do día. Así que non vai a defender, Manuel? O 6 de outubro de 2023 o BNG presentaba neste pleno unha moción que preparaba e defendía a Suso Vilas Sánchez, ao que lle agradecemos o seu asesoramento, aprobada por unanimidade para acadar unha base medicalizada do 061 para o Distrito Sanitario de Valdeorras. O igual que temos que facer con outras reivindicacións, non podemos esquecelas e debemos mantelas no tempo. Mentres continúe o problema ou a deficiencia, o noso deber é recordala. O contrato da Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia 061 ten unha vixencia inicial ata marzo de 2026, pero pode prorrogarse por un ano. O sector agarda que no 2026 se inicie o proceso para o novo concurso. Aí é onde desde o BNG pedimos a este pleno que se una, como se fixo en 2023, para demandar o que é xusto, que Valdeorras conte cunha base medicalizada.
Moción para acadar unha base medicalizada do 061 para o Distrito Sanitario de Valdeorras. Exposición de motivos. Por estas datas téñense que comenzar a definir as características do novo concurso de transporte urxente, é dicir, cantas ambulancias vai haber, de que tipo serán e onde se localizarán, o que ven ser como se vai dimensionar a rede de transporte sanitario urxente de Galicia. Na medicina de emerxencias, como en todo, existen unha serie de máximas, axiomas ou conceptos que deben gobernar o que facer dos profesionais. Un concepto moderno de medicina de emerxencias é o da hora de ouro. A hora de ouro, segundo dicía en maio de 2023 a Dirección Xeral de Tráfico, comprende o intervalo de tempo que abrangue desde que ten lugar un accidente hasta os 60 minutos posteriores. Eses 60 minutos son claves, xa que unha intervención rápida e eficiente pode supor a diferencia entre a vida e a morte. Este concepto da hora de ouro non a definiu a DXT, senón que foi o célebre Dr. Adam Cowley no 1960, que dixo hai unha hora dourada entre a vida e a morte. Se vostede é lesionado gravemente, conta con menos de 60 minutos para sobrevivir. Tal vez non morra entón, pode ser tras días ou semanas despois, pero algo pasou no seu corpo que é irreparable. Nunha emerxencia precísase, pois, dar unha atención axeitada no tempo correcto, tendo sempre en conta que se o tempo de supervivencia é menor ao tempo de resposta, o paciente morrerá antes de recibir a axuda axeitada. O Distrito Sanitario de Valdeorras está formado polos concellos O Barco, A Rúa, Viana do Bolo, Tribes, Vilamartín, Carballeda de Valdeorras, Rubiá, A Veiga, O Bolo, Manzaneda, Petín, San Xoán de Río, Vilariño de Conso e Larouco. Destes concellos, Vilariño de Conso e San Xoán de Río pertencen oficialmente aos distritos de Verín e Ourense, mas iso é só a realidade oficial, posto que Vilariño de Conso é, en efecto, unha zona de saúde con grande dependencia do distrito de Valdeorras, e San Xoán de Río aparece tradicionalmente ligado á asistencia do Hospital Público de Valdeorras. O noso distrito ten unha poboación aproximada de 32.000 persoas, espalladas por 1.685 km², contando San Xoán de Río e Vilariño de Conso. Todos estes concellos teñen o seu respectivo centro de saúde e o distrito un pequeno hospital, que é o noso o Hospital Público de Valdeorras. A densidade de poboación no noso distrito real varía dende os aproximadamente 155,26 habitantes por quilómetro cuadrado do Barco de Valdeorras ata os 2,5 habitantes por quilómetro cuadrado de Vilariño de Conso ou os 3,01 da Veiga ou os 10,59 de Viana do Bolo. É, por tanto, un distrito sanitario extenso e despoboado, con xentes dispersas por territorios de montaña con malas comunicacións, no referido a isto último tanto en servicios de transporte como en infraestructuras. As distancias no noso distrito con respecto ás poboacións e ao noso hospital de referencia en Valdeorras son inasumibles para unha actuación urxente cunha ambulancia asistencial de soporte vital básico, agás que se medicalice con profesionais do centro de saúde ou dos PAC do distrito. Temos distancias do Barco a Prado Rei Mesquedo entre 63,8 a 75,6 km, dependendo das rutas, ou 86 a 90 minutos de tardanza até contactar co paciente. Dada a situación xeográfica, a orográfica, a situación das vías de comunicación, a dispersión poboacional, as realidades socioeconómicas do distrito sanitario, que a actual situación dos recursos asistenciais da rede de transporte sanitario urxente de Galicia 061 non contemple unha ambulancia asistencial de soporte vital avanzado, é un feito gravemente discriminatorio e inaccesible para o Distrito Sanitario de Valdeorras, ademais de impropio nunha sociedade equitativa nun contexto socioeconómico e cultural como o noso. Outros distritos teñen este recurso asistencial, sexa medicalizada como contempla en Ferrol, Santiago de Compostela, Lugo, Foz, Ourense, Pontevedra, Vigo, Mos, Monforte de Lemos, a Coruña, que ten dúas, e o Salnés, ou ben sexa de soporte vital avanzado de enfermería, como teñen na Coruña, Santiago de Compostela, Pontevedra, Vigo, Lalín e Moaña. Por todo isto mencionado, dende o Grupo Municipal do BNG propoñemos ao Pleno do Concello do Barco a aprobación dos seguintes acordos.
O Concello do Barco de Valdeorras insta a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia para que no novo concurso de transporte sanitario terrestre se contemple unha base con ambulancia de soporte vital avanzado medicalizada ou de enfermería dentro da rede de transporte sanitario urxente de Galiza para o Distrito Sanitario de Valdeorras. 2. Dar traslado destes acordos aos concellos que conforman o Distrito Sanitario do Barco de Valdeorras. E 3. Dar traslado destes acordos ao Conselleiro de Sanidade, ao Presidente da Xunta de Galiza e aos portavoces dos grupos políticos do Parlamento de Galiza. Moitas gracias. Partido Popular, Maite. Hola. Vale, gustaríanos que nos dixesen, porque non nos queda claro realmente que é o que queren. É dicir, que para o novo concurso de transportes exista unha ambulancia de soporte vital avanzado porque creen que non a hai ou que realmente que é o que están pedindo. En principio, eso. Orlando. Nunha emergencia precisase dar unha atención aceitada no tempo correcto, tendo sempre en conta que se o tempo de supervivencia é menor ao tempo de resposta, o paciente morirá antes de recibir a ayuda aceitada. Quise resaltar esta frase da moción porque trasciende todo o razonamiento e justifica unha vez máis a presentación desta reivindicación que año tras ano traese a pleno deste Concello para levar ao Parlamento e a la Consellería de Sanidade de la Xunta de Galicia. É unha necesidade que non ten matiz político. Non hai razón técnica para denegar ano tras ano este recurso. ¿Será orzamentario? Seguro que sí. Pero eso es una decisión política. É unha mostra máis de quen ten a responsabilidade de tomar as decisiones en xestión sanitaria na comunidade, ignóranos. E como periferia que somos, déchanos abandonado a la suerte. Siempre dice que ante as enfermedades necesitamos ciencia, tecnología y sorte. Pero no podemos quedarnos solamente con esta última. Digo como sanitario, como médico, e sé de que o falo. E seguro que represento o pensamento de moitos sanitarios que con enorme compromiso dan o mellor de sí mismo para ganar ese tiempo preciso en unha atención aceitada. Llamámosles ciencia. Esta moción berra una vez más que Valdeorras existe y necesitamos ese recurso técnico ni más ni menos que esas áreas a que fai referencia a moción. Cada uno de nós, cada habitante da comarca que acompaña en el distrito sanitario, pode ser la emergencia que precise de unos medios que se nos niegan. Esta moción é a necesidad de una base con ambulancia de soporte vital avanzado, medicalizada, o de enfermería dentro de la red de transporte sanitario urgente de Galicia. Como dice, no ten matiz político, pero su reivindicación y a defensa das necesidades sanitarias de noso territorio e de nosos cidadáns teñe ese compromiso político que desde o Grupo Socialista, PSDG, Valdeorras, damos una vez más apoyando esta moción. Gracias, Orlando. Manuel. Respondendo á señora concelleira do Partido Popular, a petición é clara, unha ambulancia de soporte vital avanzado para Valdeorras, sexa medicalizada ou sexa de enfermería. De enfermería, pois, dice que é un recurso intermedio para axilizar a resposta en zonas de moita demanda, e dice que hai un médico que atende, que coordina desde o 061 por telemedicina, e ten unha enfermeiro ou enfermeira e dous técnicos. O Partido Popular sabe perfectamente, porque tamén o padecen, as deficiencias e os problemas da comarca. Igual saben
igualmente saben cando desde o goberno da Xunta intentan ocultar, terxiversar ou manipular algo medio estaba agora intentando a concelleira, e non debían permitilo porque, como dixemos, tamén lles afecta a eles. Cando este mércores 7 onte estaban reunidas unhas 100 persoas nunha asamblea de Asilival, salía a noticia de que 197 pacientes foron tratados por pneumoloxía no Hospital no Barco nos 3 primeiros meses do ano. Desde deses 1.197, as 67 primeiras consultas e 130 revisións. O Servicio de Neumoloxía leva, segundo a noticia, atendidos 458 pacientes nos 6 meses que leva funcionando. Se nos gabamos do alto número de pacientes atendidos, será porque os temos. Entón será necesario un neumólogo permanente no barco. Entón non podemos poñer unha venda nos ollos e negarnos a evidencia. Dúcias de persoas que estaban onte na asamblea de Asilival levaban esperando para a consulta co neumólogo, pero moitísimo tempo. Non podemos poñer a venda nos ollos e defender a postura da Xunta, e igual pasa coa ambulancia medicalizada. Temos poboación suficiente, as 32.000 persoas que dicíamos, temos distancias inasumibles entre as distintas aldeas e as vilas co hospital de referencia do Barco, e temos un distrito sanitario extenso con deficiencias nas comunicacións. Como no caso do neumólogo, non admitamos a discriminación para a nosa comarca e demandamos da Consellería de Sanidade unha base medicalizada na comarca. Non nos contentemos cunhas migas que é o que nos dá a Xunta para ir tapándonos a boca. Moitas gracias. Maite? Vale, nada, eu non intentaba terxiversar para nada defender a Xunta, simplemente eu que quería entender ben os conceptos. Por qué? Porque, bueno, pois eso, dan a entender que non hai unha ambulancia de soporte vital avanzado. Actualmente hai unha ambulancia de soporte vital avanzado. Entonces, o que me gustaría saber no Barco non é verdade. A ver, bueno, a ver, Noa, por favor, está no turno da palabra a concelleira do Partido Popular. Maite, por favor. Bueno, pois eso, actualmente, como dixen, hai unha. Por eso quería saber se querían outra, se querían algunha diferencia ou algo. Nos, por suposto, estamos apoiando que haxa ambulancias e máis, reivindicamos a moción que levamos na que se construíse un heliporto para garantizar tamén esa hora de ouro. Entonces, a miña aclaración principalmente é eso, como implicada no que me dixo de que intento terxiversar e demais, para nada, pero quero ser clara, é dicir, pois se queren unha nova ambulancia, pois tamén o que supón eso que haya unha nova, pero bueno, entendo que polo que me transmiten é que eso, que están pedindo unha, que non hai. Bueno, moitas gracias. Sí. Medio minuto. É que a señora concelleira está faltando a verdade, que non é verdade eso que está dicindo. É da páxina da Xunta, da páxina oficial da Xunta, que di os vehículos clasifican segundo o equipamento e o personal que vai a bordo. O primeira categoría, soporte vital básico, as máis comuns, 2 técnicos de emerxencia sanitarios, desfibriladores, etc. 2, soporte vital avanzado, SVA, medicalizadas, e a cita aquí, a páxina da Consellería: A Coruña, Santiago, Ferrol, Lugo, Foz, Ourense, Monforte, Pontevedra, O Salnés, Vigo e Mos. Son 12, aquí o día a páxina da Xunta. Un médico, unha enfermeira e 2 técnicos, dice. Soporte vital avanzado de enfermería, o que dicía antes, un recurso intermedio. A Coruña, Santiago, Pontevedra, Vigo, Moaña e Lalín, son 6. Entón, non hai unha ambulancia medicalizada no Barco. Entón, eu era o que me refería antes, non... Pasa igual que con neumólogo, empeñas en decir que sí que hai neumólogo no hospital, e é mentira, non hai un neumólogo fixo. Se hai tantos casos, por que non podemos reclamar un neumólogo fixo? Se vostedes, o Partido Popular, son capaces de terxiversar así os datos e de intentar conformarse, de verdad que é alucinante, é increíble
que poidamos ter este tipo de debates e que non teñamos todos clara a nosa postura de reivindicación ante a Xunta, porque despois a xente creu por aí e por iso aparecen os comentarios nas redes, os comentarios que hai, porque se dan pábulo a esas cousas, esas interpretacións. Non hai ambulancia de soporte vital avanzado no barco en Valdeorras. Non hai. Mira, o 4 de decembro trasladaron ao meu sobriño nun estado moi grave a Ourense. Chegou casi falecendo. Por qué? Porque non había ambulancia de soporte vital. Vale. Así que deixen de mentir. E unha cousa é terxiversar e outra xa é mentir. Bueno, a ver, vamos a ver, que non se nos vai a dar maus. Eu creo que faltaba por intervir nesa rolda de intervencións. Muy cortito. Yo creo que hay una confusión en el concepto de lo que es lo que se está reivindicando y que existe en otras se ha enumerado todas las áreas y todos los distritos en la que hay. El distrito de Valdeorras no tiene ese tipo de ambulancia, tiene ambulancias. Cuando se saca el concurso se definen qué tipo de ambulancia van a ir a cada zona. Para nosotros nos dan las categorías 1, 2 y 3. La categoría 4, que es la que estamos solicitando, no las dan, que es la que puede actuar en una situación de emergencia vital. Es así de simple y de sencillo. No es que queremos una ambulancia nueva, no. Lo que queremos es una ambulancia con una tecnología que tiene el resto de Galicia. ¿Y que por qué no la puede tener Valdeorras? ¿Por qué si mañana a mí me da un infarto no puedo ser trasladado en una ambulancia que pueda resolver un problema en el camino y no tengamos que estar con los dedos cruzados si somos capaces de llegar a Ourense o no somos capaces de llegar a Ourense? O porque el helicóptero no puede aterrizar. O porque sería... Es así de sencillo. Si no se está pidiendo nada que no tengan los otros, que no tenga el resto de Galicia. Pero Valdeorras no lo tiene, por alguna razón. Sigo insistiendo, somos periferia. Gracias, Orlando. Bueno, eu creo que a discusión está bastante definida e eu creo que os conceptos están clarísimos e, dende logo, o que se pide na moción, eu creo que é unha das mocións que máis claramente se explica que é o que se pide. Unha SVA. Unha ambulancia de soporte vital avanzado. Cando vostedes vexan por aí pola calle as ambulancias amarillas ou dese amarillo verdoso con unha SVB, eso significa soporte vital básico, non é soporte vital avanzado. E o soporte vital avanzado, que algo comentou ali o voceiro do BNG, ten unha dotación permanente que pertenece a esa ambulancia, que é un médico e un enfermeiro ou enfermeira, un médico ou unha médica, lógicamente, enfermeiro ou enfermeira, e un técnico que ás veces fai de conductor ou que fai de conductor tamén. E ya está, ou leva unha enfermeira titulada tamén. E aparte, eu creo que hai que engadir a todos os argumentos que deu o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, de distancias, de toda a amplitud que ten a nosa comarca, que aquí ao lado temos unha industria extractiva que de vez en cuando ten accidentes, e accidentes moi graves, e que non teña que ocurrir o que ocurriu pois en anos anteriores, e que supoño que ao mellor volveu a ocurrir, aínda que a prensa non se fixo eco destas noticias, que un retraso de 7 horas nun traslado porque tuvo que vir unha médica desde Leiro cando rematou a súa xornada laboral no PAC de Leiro e tuvo que esperar o paciente no barco desde as 10 da mañán hasta que o trasladaron ás 5 da tarde. E logo outro paciente, e esa médica tuvo que volver outra vez para levar un paciente que estuvo con un infarto 5 horas. Evidentemente, seguro que estuvo controlado no hospital, pero probablemente se houbera levado no tempo correspondiente para donde tocase, para Ourense, ou casos que vivimos nós personalmente, compañeiros nosos, que foron de excursión dende a casa ao Hospital do Barco ao Hospital de Ourense e do Hospital de Ourense ao Hospital de Vigo no mesmo día tamén con un problema cardíaco moi grave. Así que eu creo que o que pedimos non é, ou que se pide nesta moción, non é nada extraordinario. 4 ambulancias medicalizadas en Coruña, 4 ambulancias medicalizadas na provincia de Pontevedra, 3 ambulancias medicalizadas na provincia de Lugo e unha ambulancia medicalizada únicamente para a provincia de Ourense. E ademais, abundando no que decía o voceiro do Partido Socialista, podemos decir, oiga, pero ustedes en Ourense teñen un helicóptero, o helicóptero de noite non voa e cando hai mala climatoloxía non voa. Bueno, pois, dito isto, pasamos a votar. Votos a favor.
unanimidade e, bueno, nos alegramos tamén, aínda que o debate foi un pouco intenso, que votemos todos a favor e que Noli, venga. Ten un apuntamento que se lle olvidou aí ao portavoz, que sendo médico como é, que sabes que en este momento que se van os PAC vai a quedar o sábado, tamén vai quedar o PAC do barco con 24 horas, co cual o PAC de Sobradelo o da Rúa o de moitos sitios vai a cerrar, co cual temos outro agravante máis, creo que máis necesario que antes ainda. Perfecto. Con isto non digo máis. Venga, pois moitas gracias. É un argumento máis. Ben, pois pasamos ao seguinte punto da orde do día, que volve a ser outra moción. Tamén temos que ratificar a súa inclusión na orde do día, unha proposta do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación do Museo Jesús Díaz Ferrer con sala de exposicións temporais de artistas locales no Barco de Valdeorras. Votamos a ratificación por unanimidade. Quen vai a defender esta moción? Vale. Hola, buenas tardes. Moción para propuesta de creación del Museo Jesús Díaz Ferrer con sala de exposiciones temporales de artistas locales en o Barco de Valdeorras. Primero, exposición de motivos. Primero, el artista Jesús Díaz Ferrer, figura de reconocido relieve en el ámbito cultural de Valdeorras, que goza de fama internacional y no solo de prestigio local o nacional, ha sido nombrado para ser distinguido como Valdeorrés Ilustre por el Instituto de Estudios Valdeorreses, reconocimiento que evidencia la trascendencia de su trayectoria artística y la conveniencia institucional de promover la preservación, estudio y difusión pública de su obra más allá del ámbito comarcal. Segundo, un vecino de Barco de Valdeorras es titular de una colección amplia, representativa y suficiente para articular un espacio expositivo estable dedicado al citado autor, manifestando su voluntad de ponerla a disposición del Concello con la finalidad específica de promover la creación de un museo monográfico dedicado a la conservación, estudio y difusión de la obra del artista. Tercero, la creación de un Museo Jesús Díaz Ferrer supondría una ampliación estructural de la oferta cultural municipal, contribuyendo a la preservación y puesta en valor del legado artístico de una figura de relieve internacional, la dinamización cultural, educativa y turística del municipio, la generación de un nuevo equipamiento cultural de referencia comarcal, la promoción de artistas locales mediante la habilitación de una sala de exposiciones temporales y al mismo tiempo un espacio de reuniones para estos artistas y un nuevo atractivo cultural y turístico para o Barco y la comarca de Valdeorras. Cuarto, se propone que el futuro espacio museístico incorpore una sala destinada a exposiciones temporales de artistas locales y comarcales, así como la organización de conferencias, encuentros y actividades culturales, constituyéndose además un punto de reunión y dinamización del tejido artístico local. Quinto, a efectos de garantizar la viabilidad jurídica y económica del proyecto, resulta procedente analizar las distintas modalidades de incorporación y gestión del fondo pictórico ofrecido. Modalidades de gestión propuestas. Se contemplan con carácter inicial y sometidas a los informes preceptivos de Secretaría e Intervención las siguientes alternativas. Opción 1. Convenio de colaboración con gestión externa subvencionada. La naturaleza jurídica sería formalización de un convenio de colaboración mediante el cual el propietario de la colección asumiría la gestión integral del espacio museístico. Los compromisos asumidos por el titular de la colección serían arrendamiento de un local adecuado para su uso expositivo, asunción íntegra de los gastos de alquiler, suministro eléctrico, limpieza, mantenimiento ordinario y publicidad de las actividades. Tercero, organización y renovación periódica de la exposición permanente conforme a criterios temáticos relativos a la obra de Jesús Díaz Ferrer. Cuarto, programación y coordinación de exposiciones temporales de artistas locales y comarcales, conferencias, presentaciones y actos culturales. Apertura al público en horario mínimo. Se plantearía una apertura al público en horario mínimo de jueves a sábado de 17 a 22 horas. Y también habría una disponibilidad para visitas concertadas de centros educativos en horario lectivo, así como atención a compromisos institucionales y protocolarios municipales. El compromiso por parte del municipio sería la concesión de una subvención nominativa anual estimada en 35.000 euros, condicionada a justificación documental de gastos, presentación de memoria anual de actividades, cumplimiento de objetivos culturales definidos
y fiscalización conforme a la normativa vigente en materia de subvenciones. Esta modalidad permitiría una gestión cultural especializada con menor inversión estructural inicial por parte del Concello, si bien requerirá el análisis de su encaje jurídico y mecanismos de control y seguimiento. Segunda opción, que sería la adquisición municipal del fondo pictórico por parte del Ayuntamiento. La naturaleza jurídica, compra por parte del Concello de la colección ofrecida. Implicaciones administrativas. Tramitación de expediente de adquisición patrimonial de la colección de Díaz Ferrer, compuesta por aproximadamente unas 400 piezas, entre las que se encuentran pinturas al óleo, acrílicos, acuarelas, dibujos, bocetos, escritos y libros de dibujo, que se ofrece en una cantidad de 40.000 euros, con la exigencia de que sean destinadas a la apertura del museo con nombre Museo Jesús Díaz Ferrer. Incorporación de las obras al inventario municipal de bienes. Las obligaciones derivadas por parte del Ayuntamiento sería la habilitación de un inmueble adecuado al uso expositivo, propio o arrendado, la conservación, custodia y aseguramiento y mantenimiento del fondo artístico, la gestión directa del museo mediante personal municipal o contratación de servicios especializados y la programación cultural estable y mantenimiento de la sala de exposiciones temporales. Esta opción garantizaría la plena titularidad pública del fondo y la estabilidad institucional del proyecto, si bien implicaría un mayor impacto presupuestario inicial y estructural. Conclusión. La creación de este modelo de museo dedicado a Díaz Ferrer protege y difunde nuestro patrimonio artístico propio, reforzando el orgullo y el sentido de pertenencia, mejorando nuestra villa en su actividad artística y cultural, propiciando la visibilidad de nuevos creadores y posibilitando la proyección exterior del turismo cultural. Por todo ello, el Grupo Popular del Barco solicita al Pleno del Concello la adopción de los siguientes acuerdos. Manifestar el interés institucional en la creación del Museo Jesús Díaz Ferrer en O Barco, iniciar los estudios técnicos, jurídicos y económicos necesarios para valorar la viabilidad del proyecto, abrir un proceso de diálogo con el propietario de la colección para concretar las condiciones de cesión, donación o colaboración, estudiar la ubicación más adecuada para el museo, ya sea mediante la adaptación de un inmueble municipal existente o la habilitación de un nuevo espacio, incluir en el diseño del proyecto una sala de exposiciones temporales destinada a artistas locales y comarcales y explorar posibles vías de financiación pública y privada, así como convenios con entidades culturales y educativas. Moitas gracias. Benega. Sí, boa tarde. Bueno, primeiro nos alegramos de que o Partido Popular traiga unha moción relacionada coa cultura. Primeiro de todo tamén agradecer a este veciño por aportar a colección de Díaz Ferrer. Sí que é verdade que menciona a moción que non hai moitos museos no Barco, vamos bastantes casos nese tema. Logo, lendo a moción, a mí me recordaba un pouco tamén a Casa da Mocidade que trouxemos fai dous anos, o tema do inmueble. O sea, fai falta un inmueble, fai falta unha inversión, buscar financiación. Non sei moi ben se sabedes de canto espacio necesitades, en plan metros cuadrados, unha casa, etc. É unha pregunta que temos. Outro punto que nos gusta cando falades de un sitio de reunión para artistas, é un concepto que xa, por suposto que nos apoiamos, e que incluso nesa moción de fai 2 anos falábamos de un sitio de reunión para os artistas, para graffiti, para pintura, para o que sexa. Entón, vamos, dito isto, nos vamos a votar que sí. Moi ben, moitas gracias, Xavier. Margarida? Sí. Nada, primeiro, como Concellera de Cultura, nos case 11 anos que levo, pois a verdade é que son moitas as demandas ao redor da creación de museos. Esta é unha máis que se suma a esa restra de propostas, entre elas, cito Pedro Dobao, non sei se algún de vostedes coñece o escultor nacido no Barco que pasou prácticamente toda a súa vida en Vigo, un museo etnográfico como propuso o IEV, etcétera, etcétera, etcétera.
oxalá o Barco e o Concello do Barco tivese a posibilidade de poder crear todos eses museos e oxalá todos eses museos tivesen público para elo. Nos daban esta tarde datos de un museo que podería ser máis ou menos similar o que o Partido Popular está propoñendo, que é o Museo Lloso no Bolo, e nos daban os datos de asistentes e de visitas. Non sei, eu non sei canto imaxinan que ese museo ten de visitas en todo o ano. Poñanlle unha cifra, 2 cifras, 3, 5, 10, 8... Xa. Aí vamos. O Concello do Barco foi xunto con Luis Enrique Arias, que todos coñecemos como Coquixo, foi un das únicas case administracións, a única administración que recolleu esa testemunha de Coquixo, que foi prácticamente o descubridor de Jesús Díaz Ferrer, porque Jesús Díaz Ferrer se marcha con 18 anos a Madrid e ninguén o coñecía no Barco, ninguén, prácticamente ninguén, non tiña familia aquí, toda a súa familia estaba falecida e ninguén o coñecía. Coquixo, en unha exposición en Santiago, descubre un pequeno cadriño que rezaba na súa firma Jesús o Barco. E ele empeza a indagar, empeza a pescudar e descobre que ese Jesús é Jesús Díaz Ferrer. Despois de 2 anos de achegas, descubre que está en Teruel, porque él desde Madrid se vai a Francia, de Francia a Suiza, de Suiza volve outra vez a Francia e acaba os seus días en Teruel, pero prácticamente non viveu no Barco e era un perfecto descoñecido. Cando a nos traen a historia de Jesús Díaz Ferrer, unha persoa que estivo 77 anos producindo, porque era un artista con unha produción prolífica e ademais multidisciplinar, porque lle daba a todo, a pintura, a orfebrería, a escultura, etcétera, etcétera. O Concello do Barco aposta sobre todo por unha serie pictórica que é única no mundo, que é a de maio do 68, as revoltas de maio do 68. Producimos dende o Concello do Barco esa exposición e esa exposición está durante todo un ano percorrendo as cidades e vilas de Galicia, sobre todo para dar a coñecer a Jesús Díaz Ferrer, que ninguén o coñecía, porque non se coñecía. Antes do 2018 ninguén coñecía a Jesús Díaz Ferrer, xa sexa polo seu carácter introvertido ou por ser unha persoa que sempre fuxiu do éxito, porque así nolo trasladaron e así o fixo ver el. No momento en que el rozou o éxito sempre escapou del, tanto en Madrid como en París, que foi onde viviu. Ese carácter introvertido fixo que a súa figura pasase prácticamente inadvertida no que é o panorama cultural, non só no ámbito comarcal, sino no ámbito nacional e internacional. É a raíz de ese descubrimento de Luis Enrique cando a figura de Jesús Díaz Ferrer empeza a tomar forma. El falece, de feito a exposición de 2018 el xa non estaba vivo, e no 2022 con motivo do centenario do nacemento do artista, o Concello do Barco volve producir outra exposición, que é a exposición esencial, onde se mesturan obras monocromáticas xunto con unha serie de teas que el produciu cando estivo en Suiza traballando para a empresa Guggenheim & Son. Como fixéramos coa primeira exposición, esa segunda exposición tamén empeza a rular polos distintos concellos e vilas que quixeron albergar
a exposición. Un museo, o mellor, o Concello do Barco non pode asumir a creación de un museo cando estamos, ben sabido porque xa o levamos anunciado, tanto co estudio de viabilidade de un museo da minería, que ademais non alberga só pois as diferentes datas e os diferentes períodos da minería en Valdeorras, como pode ser a minería romana, o a pizarra, o wolfram, etcétera, senón que albergaría tamén diferentes salas onde serían polivalentes para albergar non só pois autores locais como podería ser Díaz Ferrer ou Pedro Dobao ou Iván Prieto, etcétera, sino tamén obras da colección Valdearte que tenen propiedade o Concello de diferentes autores durante todos os anos que Valdearte estivo realizándose. Con relación ás obras, o Concello do Barco ten máis de 100 obras compostas por esas dúas exposicións en cesión e, a ver, lóxicamente, en caso de que se fixese unha sala, sexa permanente ou non, o Concello do Barco ten suficiente obra como para poder amosar. De todas maneiras, efectivamente, estaríamos abertos si calquera persoa de colección privada ten obra e quere cedela para a súa exposición, cando iso se chegue a executar, non hai ningún problema. O que pasa que, claro, crear un museo especificamente de Jesús Díaz Ferrer, o mellor, eu teño as miñas dúbidas de que o público, porque Jesús Díaz Ferrer non é Picasso, eu teño as miñas dúbidas de que tivésemos o suficiente público como para poder manter un museo aberto. E despois, bueno, as modalidades, eu non vou a entrar nas modalidades da moción, non? Porque ademais, cando unha moción é tan pechada, pois a verdade é que se nos fai moi complicado poder votar. Figura poder votar a favor. Relanzar e seguir publicitando a figura de, por suposto, e estamos nelo, e estamos nese camiño, e probablemente o poidamos conseguir. Non sei se en un ano, 2, 3 ou 5, non o sei, pero o museo é complicado. Moitas gracias. Xavier? No. Tamayo? Bueno, se me ha preguntado más o menos qué superficie debería tener una sala expositiva para tener lo que es la zona de exposiciones, la zona de exposición, o sea, exposición dedicada a Díaz Ferrer, la zona también de exposiciones estacionales, ¿no?, que se puedan ir haciendo, y después la zona también de sala de conferencia, lo que sea. Bueno, en principio yo me imagino que en torno a unos 250, 300 metros cuadrados. Estuve hablando yo en varios... Esta moción viene ya de hace ya un par de meses, no la presenté el mes pasado, porque, bueno, pues porque se veía la noticia que era inminente el nombramiento de Valdeorras Ilustre, ¿no? Entonces, pues preferible era esperar un poco a ver qué pasaba, y cuando ya se saltó la noticia, pues es cuando dije, bueno, yo creo que es el momento también, ¿no? Hay una convergencia de varias situaciones, varias posibilidades, que me parece que yo creo que sería el momento para empezar a plantearnos que esto sería un punto de cambio de pendiente dentro de lo que sería la función que nosotros tenemos aquí, la función matemática, me refiero, de interés o de patrocinio cultural, que parte de cero, tiene un mínimo. Realmente al final es que aquí en el Barco de Valdeorras no hay una sala de exposiciones, no, o sea, me refiero a un museo, no tenemos todavía nada de eso, efectivamente partiendo de cero. Pero es que estamos hablando de una personalidad que no tiene un relieve solamente de importancia local ni de importancia comarcal, es que tiene importancia internacional.
O sea, yo, durante la realización de esta moción, aparte de reunirme con el propietario que tiene ese fondo documental, que era un íntimo amigo de Díaz Ferrer, con el que convivió durante tiempo, y al final, viendo que ellos fallecían, que se iban y que daban la obra allí, él convino con ellos en comprar la obra para traerla aquí y a ver y ponerla a disposición del ayuntamiento, y la ha puesto, ha hablado, se ha reunido y ha tratado de varias formas tratar de llegar a una convergencia. No la ha conseguido todavía. Entonces digo, mira, vamos a ver si tratando de aquí después del asunto este del Instituto de Estudios Valdorreses sale algo o puede salir algo favorable. Yo creo que hay una convergencia de determinadas cosas que yo creo que es un momento que sí puede ser interesante. Primero el nombramiento, lógicamente, después que la carencia, inexistencia casi de nada de turismo cultural que esté aquí en la zona de Barco de Valdeorras. Tenemos un personaje además de un ámbito de una relevancia internacional. Y encima tenemos un vecino que aporta una obra, una ingente obra de 400 de un fondo documental de 400 obras, entre ellas de distintas, que la valora incluso para cederlas él a 100 euros la obra. Cuando entras en internet y te pones a buscar obra de Díaz Ferrer, cuadrinos chiquitines de estos así, que son pequeñitos y cosas así, cualquier cosa mínima son 75, después tiene obras de 1200, de 300, el precio es muy variopinto, efectivamente, pero desde luego nunca va a salir a 100 euros la obra, sobre todo así, cuando hay obras de gran formato también, de distintas técnicas y de un valor que yo creo que en ese caso puede ser incalculable. No voy a decir, como dice, que no está a la altura de Picasso, efectivamente, pero yo creo que no sería un momento para dejarlo pasar. Verdaderamente creo que el Barco de Valdeorras, ya que no tiene todavía en ningún museo, y tenemos un personaje ilustre y un pintor que verdaderamente, y que además no solamente eso, sino que fomentaría, por otro lado, una cosa muy importante. Aquí no hay una zona de reunión en la que los determinados valores, personas que se dedican, que estudian Bellas Artes, que vienen aquí, estudian Bellas Artes fuera en distintas provincias, en distintas localizaciones de aquí, y se reúnen, y son vecinos de Valdeorras, al final, pues lo más que pueden tener es la planta del casino, al final algún bar que pone alguna ayuda, y o sea que poco más, verdaderamente. Yo creo que partimos de cero, ya lo sé, pero yo creo que si seguimos en cero, y verdaderamente yo creo que acabaría atrayendo a gente, porque es cuestión de ponerlo en un plano de valor, cuando la demanda crecerá. Si lo tenemos metido dentro de un cajón, os aseguro que la demanda nunca va a crecer, porque es que nadie se va a enterar, nadie va a ser informado de ello. Así que yo creo que, y además las propuestas es que están tan encajonadas, porque es que lo que quieren es facilitar al máximo. Está poniendo ya, como quien dice, el caramelo. Mira, incluso Aurelio porque yo tardé después, ya cuando ya fue anunciado, hablé con Aurelio Trincado y me reuní con él, y él me dijo que le parecía bien, lógicamente, la propuesta de plantear y hacer un museo, porque era un enamorado también del barco, aunque estuviera fuera el resto de su vida, un enamorado del barco. El artista barquense, me escribe textualmente, goza de fama internacional, no solo de prestigio local o nacional. Es de hacer notar el amor del artista hacia su pueblo de origen por varias circunstancias, entre ellas sus continuos a barco durante su permanencia en el extranjero, muchos años en París, al haber plasmado en sus lienzos a Obarco y a pueblos de Valdeorras, el deseo de que su obra quede en su ciudad natal y el deseo de Ferrer y el de su esposa en que sus cenizas fueran depositadas en Obarco. O sea que todo esto le da un relieve, yo creo que es una posibilidad que yo creo que no debemos dejar pasar. Yo, de verdad, existe esa convergencia de nombramiento de la carencia de museo y la necesidad de que el barco disponga de uno de ellos, la existencia también de un fondo pictórico que lo tiene un vecino, que lo pone a disposición, casi como él dice aquí también. La colección Díaz Ferrer resultaría una buena inversión. Bueno,
Por lo expuesto, en mi opinión, dice además, añade Aurelio, debería estudiarse vuestra moción por la Corporación Municipal de Obarco y ser apoyada de forma positiva. La colección Díaz Ferrer resultaría de una buena inversión y la difusión de la misma por el Concello y Diputación se justificaría por sí sola. Dice y me dice que realmente sería fácil poder conseguir algunas ayudas, subvenciones o lo que sea por parte municipal para fomentar y hacer la creación de este espacio, que al final sería un local en alquiler, podría ser, en definitiva. Y de hecho, además, da hasta 2 opciones, que él se encargaría de todo, con todo, como he dicho, con fiscalizado, conforme a la normativa vigente en materia de subvenciones. Se encargaría de todo lo que es la relación de programación, de abrir el local, de buscar el local, de la limpieza, todo eso. Y yo creo que por el precio que se está dando, realmente yo creo que eso sería fácil subvencionarlo con fondos que pueda dar cultura, ¿vale? En eso yo no me voy a meter, porque en eso, pero un concello sí creo que partiendo de cero sería fácil que se lo pudieran conceder. Y si no, incluso hasta dando la hora, sí, que implica un altruismo increíble, que todo ese fondo pictórico lo entregue por 40.000 euros, eso para que quede en el pueblo, porque lo podría vender en otro sitio. No lo quiere vender en otro sitio, quiere respetar los deseos del artista. Yo creo que es una cosa que deberíamos plantearnos, la verdad. Moi ben. Marga? No, eu vou redundar. Nos agora mismo nos centraremos no Museo da Minería, con esa sala polivalente que poida valernos para albergar tanto as coleccións que xa o Concello ten, tanto de Valdearte como de Jesús Díaz Ferrer, como de outro tipo de autores, e ese outro museo, pois, quedará para estudalo nun futuro. Agora mismo estamos inmersos en ese estudo de viabilidade de un museo que vai ser prácticamente único na península, e por aí imos tirar. Moi ben. Rapidamente, Algo moi rápido. sí que é verdade que facer un museo exclusivo de Díaz Ferrer, claro, seguramente non teña moita afluencia. Tería sentido ter un museo e que as obras sexan itinerantes, as exposicións, claro, como se fai pois, no Marco de Vigo ou en sitios así. Pero que estamos debatindo nesta moción é un museo Díaz Ferrer, eu non podo falar de outra cousa. Claro. Falo do que a moción inclúe, non de outra cousa. Bueno, a ver, unha intervención rápida porque mínimo. non vamos Bueno, a sería convertir que esto. pudieran convivir tanto un museo como el otro en ese espacio cultural. Pois eu creo que o explicou perfectamente a concelleira, que o explicou Marga perfectamente. É dicir, vostedes saben, e témolo falado en moitas ocasións, sobre todo en comisións, que se está aí detrás dese museo ou centro de interpretación da minería, que si de salir adiante, pois será un espacio multicultural, con cantidad de actividades, de posibles actividades diferentes, nas que cabría evidentemente todo o que se pretende meter ali, tanto de pizarra, de wolfram, de calizas, perdón, como de ouro, e por outro lado habría espacios tamén para poñer en valor todas esas obras, eses fondos que temos tanto dentro do propio Concello como as que poida ceder temporalmente ou perdón, ou como se estipule calquera outra entidade ou calquera outro donante, pero hoxe en día meternos 300 metros cuadrados, e vostede que é técnico e o sabe, a 1.500 euros, estamos falando de 450.000 euros só adecuar o local, probablemente. E logo poñerlle os 35.000 euros que nos vai a costar, ou 35 non se chega con 35, logo se o collera o Concello, pense que habría que abrilo pois nun horario semanal, o que sea, pero hai que ter unha persona destinada a eso, máis os gastos que una no, porque una ya
pero en la opción 1 ya estamos hablando de que son 35.000 euros, en 10 años serían 350.000 euros, ¿eh? Claro, ya, pero la subvención nos la tienen que dar, primero hay que buscarla, hay que convencer a alguien de más altas instancias que nos diga, oiga, eu poño aí eses 500 ou 600.000 euros que fan falta, tanto para a obra como para despois ese mantenimiento. É complicado, por eso eu creo que o Museo da Pizarra, o Museo de Pedro do Vao, o Museo Etnográfico, o Museo do Viño, o Centro de Interpretación da Minería, é dicir, temos recibido xa moitas propostas de museos ou de espacios de exposición que ao final hai que, en fin, teremos que priorizar que queremos facer no barco e que futuro vai a ter, porque vostede sabe tamén, e todos os demais eu creo que tamén o sabemos, que houve durante moitas épocas ou durante moitos anos se fixeron grandes obras que hoxe están baleiras ou están cheas de silvas. Entón, pensemos un pouquiño, relativicemos un pouco e pensemos un pouco que é o que queremos. Bueno, en todo caso, pois, eu creo que está suficientemente debatida a moción, pasamos a votación, votos a favor, 8 votos a favor, votos en contra, 9 votos en contra, queda rexeitada a moción. E pasamos xa ao seguinte punto, dación de contas. Teñen vostedes xa todo, tanto a liquidación do orzamento do 2025 como todos os decretos de alcaldía, e pasaríamos a rogos e preguntas. Sí. Manuel. Os incendios queimaron en agosto de 2025 a maior parte da nosa comarca. O Plan Antiincendios de Galiza Pladiga, que se aprobou neste pleno, fala de parroquias priorizadas nas que se reforzarán as actuacións contra os lumes. Nós, en 2025, tiñamos como parroquia priorizada Millarouso. Parece ser que este ano as parroquias priorizadas pasaron en Galiza de 157 a 276. Resulta que a rexedora de Carballeda manifestaba o ano pasado que os incendios non afectaran moito o seu concello, e a Xunta mesmo ocultaba algún deses lumes, e agora resulta que Carballeda ten unha parroquia priorizada a Casaio, cousa que nos parece ben, e o barco non ten ninguna se non estamos mal informados. E isto así, e se isto así non habría que reclamar e reivindicar outro trato por parte da Consellería. Dicía que é difícil saber, nas prensa non aparece que o barco teña unha parroquia priorizada, pero como aínda se manteñen as anteriores, eu non sei se non dou atopado ese dato. Eu agora mesmo non lle podo contestar fehacientemente. Eu sei que falando co aparejador municipal, que é un pouco que leva todo o tema de desbroces, o tema de control das faixas secundarias, etc., eu creo que el me comentaba que sí que seguíamos coa parroquia priorizada, pero non lle podo respostar ahora mismo si seguimos ou non, pero ese é un dato que mañán podemos ter sin ningún problema. Falaba a prensa estes días de que o Ministerio de Vivenda identificaba 24 áreas de desenvolvemento residencial en Galiza. Segundo a prensa, segundo, por exemplo, el Correo Gallego do 5/4/26, no barco estaba unha desas grandes áreas de desenvolvemento residencial en Galicia, concretamente nas Regas, onde se desenvolveu chan urbanizable, aínda que non está dotado de equipamentos para construir máis dun millar de vivendas, decía a prensa. Pode darnos algunha información sobre este tema? É verdade? É a primeira noticia que teño ao respecto, que no barco, eu anduve buscando cando saliu esa noticia de que se iban a falecer varias miles, ou que o presidente da Xunta de Galicia que propuña a realización ou a execución, a construción de moitos miles de viviendas en Galicia, eu en ningún lado atopei nada do barco, pero o mellor a min se me escapou. Entón, eu de momento tampouco lle podo decir moito máis. En todo caso, vostede sabe que aínda que o chan sea un chan rústico que sea ou un chan urbanizable, ao final hai que desenrolalo, e cando se desenrola, pois se dota de todas as necesidades urbanísticas, de viales, de todo tipo de servicios, etc. Pero bueno, pero dende logo eu creo que ahora mismo 1000 vivendas no barco me parece que é unha oferta un pouco amplia. Bueno, temos mencionado neste salón de plenos a preocupación da xente coas talas, din moitas veces contundentes, que cada ano se levan a cabo
na vila. O 31 de marzo a xente abraiaba ao ver talar dous salgueiros choróns no recinto das piscinas municipais. Sabendo da sensibilidade da xente con este tema e logo de ver tanta árbore queimada dos lumes de agosto do ano pasado, non sería prudente informar do motivo da tala deses salgueiros choróns? Pois mira, o motivo, a peligrosidade que tiñan. Vostedes saben que cada certo tempo vemos, sobre todo na zona do Malecón, na zona de abaixo do río, como certas polas, ramas ben pesadas que de repente pois caen gracias que non pillan a nadie debaixo. A piscina é unha zona moi usada por todo tipo de público e todo tipo de usuarios que poden estar tomando sol ali tumbados ou poden estar pasando por debaixo, pode vir un golpe de aire. O sauce é un árbol con unha madeira moi débil, é unha madeira que, sobre todo, cando colle o peso que colle, porque o sauce encima é un árbol que consume moita auga, chupa moita auga, esa auga se convirte en peso que se distribuye por todas as ramas do propio árbol e en calquera momento, así que a recomendación que se nos fixo foi están nunha situación xa de extrema un tamaño xa moi exagerado, cambiémolos por outros, que é o que vamos a facer, e vamos a poñer algún tipo de árbol que sea máis propio desos espacios e que non chegue a generar o peligro que tiña o propio chorón. Ben, e a última, desculpas por extenderme tanto. Chorón, ahora, o sauce chorón. Ten a Xunta un visor das faixas secundarias onde podemos velas en cada concello, non? Extensión os 50 metros. E, por certo, se comparamos o noso concello co do Carballeda, vemos que temos moitas máis franxas secundarias no noso concello, aínda que eles teñen unha parroquia priorizada. Fixándonos no noso concello, vemos que as faixas, por poñer un exemplo do Castro, do Ferradal ou de Xaguaza, teñen moitísimo que limpar, moitos piñeiros que limpar aínda, igual que as árbores nas estradas que son propiedades municipais. Sería ben insistir neso porque, bueno, está ao lado o verán. E a verdade é que mirando as faixas que rodean as distintas aldeas, o Castro, por exemplo, pois habría que cortar moitísimas árbores aí. A ver, os veciños, os propietarios saben ou deberían de conocer a lei perfectamente, porque é unha lei que xa leva moitos anos en vigor e a lei dice ben claro que nesa faixa secundaria de ser 50 metros a partir do perímetro delimitado da localidade hai que telo limpio. E se encima hai fincas traballadas, hai que telo limpio todo o ano. Así que non só desde o final de maio, desde o 30 de maio hasta que entre o inverno seguinte, senón se están traballadas as fincas perimetrales, tamén hai que telas limpias. Os veciños sábeno. Desde o Concello, eu creo que xa en máis dunha ocasión lles dixen, e lles comentei, que se está traballando arreo, se están mandando as cartas pertinentes a quen hai que mandarllas e se están abrindo tamén moitos expedientes. Tamén moito máis tampouco podemos facer, pero eu sei que diariamente de urbanismo me pasan a firma cartas e comunicacións que van hacia eses veciños. Evidentemente, a xente ten que saber que se non cumple e pasa algo, pois ao mellor ten algún problema. Noa? Bueno, eu non sei se lle pasa ao resto de compañeiras e compañeiros, pero unha das cousas que máis me comenta a xente de tes que sacalo no pleno, e xa lle dice que o sacamos en varias ocasións, é o tema da limpeza das rúas. Entón, neste sentido, cando se vai a facer a renovación da concesión ou sacar a nova concesión, porque a verdade é que agora mesmo a limpeza é bastante deficitaria. Bueno, eu creo que quizás a limpeza non é tanto, que si estamos tendo moitos problemas é coa recollida do lixo, porque hai dous dos camións xa teñen os seus anos e cada 2x3 está no taller, entonces continuamente estamos tendo problemas coa recollida do lixo. Vostedes saben que xa llo comentamos en comisión que houve unha oferta aí da Diputación, a Diputación Provincial, que está facendo a recollida do lixo, perdón, a recollida do lixo, non a limpeza viaria, a recollida do lixo
en todos os concellos de aquí da comarca, bueno, está facendo, eu creo que a recollida en máis de 50 ou 60 concellos da provincia, e nos ofreceu a posibilidade de adherirnos ao servicio de recollida da Diputación. Entón, estamos traballando nese tema, co cual nos quedaría solamente a limpeza viaria. A limpeza viaria tuvemos xa varias reunións temos unha consultora que é a que nos está redactando os pliegos técnicos, son pliegos complicados, que teñen os estudios económicos pois algo complexos, están redactando esos pliegos. Eu penso que próximamente, en poucas semanas, temos que ter eses pliegos xa, porque fai 8 ou 10 días me chamaron xa para concretar algún detalliño pequeno para ter o pliego técnico. Logo faltaría o pliego administrativo e logo falta todo o procedimento de sacar a licitación, que tamén ten os seus pasos. Xa sei que vostedes non teñen as competencias, pero é por se igual si que tiñan o coñecemento en relación á auga de Xaguaza, se se está facendo probas de potabilidade ou non. A ver, a empresa o Consorcio de Augas de Valdeorras está facendo as analíticas cando lle toca, é dicir, eles teñen encargado a parte da gestión completa da auga do núcleo urbano, tamén teñen encargadas as analíticas e a gestión, bueno, sobre todo as analíticas da auga dos núcleos que non están adheridos ao consorcio. E agora mesmo é potable esa Eu auga? entendo que sí, é dicir, tampouco yo podo asegurar porque eu tampouco vexo as analíticas, pero me imagino que os responsables da gestión desas augas estarán recibindo, sobre todo se non son potables, estarán recibindo algún tipo de comunicación da concesionaria, neste caso, que fai as analíticas. Todo lo que xa, pero bueno, que me imagino que están recibindo, é o lógico, supoño. Desde logo a nós non nos chega, ou se nos chega é cando, bueno, sí, de feito sí que nos chegou, porque hoxe, ou onte hoxe, chegou de Santigoso e chegou de, non sei de que outro pobo, si chegou, sí. Perdón un momento, os do consorcio só mandan aviso se non é cando non hai se non me avisan se non é apta, avísanos para poñer o bando no pueblo para que non se consuma, pero normalmente non, eles son os que levan o mantenimento, botan o cloro e fan todo. Vale, nada máis, gracias. Nada, máis cuestións? Sí, dos cosas. Mira, si te paseas por el Camino Real, cada día se nota que está más hundido y sobre todo se nota en las baldosas, que cada día hay más rotas. ¿Pero a qué altura, Antonio? Pues entre los 2 escalones y el primer solar que hay a mano izquierda. La zona de los gatos es donde más... vale, sí. Además se nota ya a simple vista. Antes era un agujero muy pequeño, ahora ya está mucho más grande. Puede ser. Yo quería saber si hay algún tipo de actuación previsto o si entra dentro de la plaza, de la remodelación de la plaza, o si se puede extender la remodelación de la plaza. A ver, o que é o proxecto da remodelación da plaza, eu agora vou falar un pouco de memoria. Recolle todo o frente que dá a Calle Real, que dá hacia abaixo, Ahora hay 4 o 5, pero hay más.
No, reparáronse, xa se repararon un montón delas por ali pola calle arriba, todo. O problema é que acaba en el río. No, o Camiño Real. O Camiño Real. Antes do que Entre... Onde está a caseta dos gatos? Sí, o Camiño Real. Pero aí, a ver, aí esa zona seguro que se afundiu porque hasta fai uns meses estaba bien. Ahora co tema das choivas e todo eso, en fin, o que nos pasou na Plaza do Castro, que se descalzou todo por debaixo, descalzouse todo por debaixo da propia plaza. A ver que mirar para acá. No paseo. Sí. Claro. Problemas. Máis cuestións. Outra cosa, hace pouco el Concello comprou un tractor desbrozador. Sí. Ese ya está funcionando. Sí, totalmente. ¿Hay algún tipo de incompatibilidad con las empresas que hacían hasta ahora el servicio? ¿Se complementan? Se complementan porque nos chegamos a donde chegamos, é dicir, hai moitas veces que aparte de os contratos que temos de desbroces, pois hai que facer outros desbroces a maiores, pois por exemplo, chega un momento que os camiños de acceso a non sei onde que de un pueblo, ou a primeira ou a segunda pasada, que ao mellor as empresas cando xa dan xa é tarde, porque, bueno, a vegetación desbórdase dunha maneira tremenda, e máis agora con estes calores e coa humedad que ten, entón o tractor está funcionando xa e é compatible totalmente coas compañías coas empresas que se contrataron para os desbroces e cos espacios que van a desbrozar. E está funcionando a pleno rendimiento. Os días que pode funcionar, eu a orden que lles dei tanto a Suso como a Miguel é que o tractor, hasta que non lo permita a Xunta de Galicia, que a normativa contra incendios non lo permita, ten que estar funcionando todos os días na totalidade das horas laborables que poida estar funcionando. Buenas tardes. Yo quería un ruego de que revisarais el inmobiliario que hay por el barco, sobre todo en la calle Eulogio Fernández, a la entrada enfrente de Recalvi, que este fin de semana un coche se llevó por delante del banco y es un peligro porque salen para afuera los hierros y todo. De hecho, llamamos a la local y tienen un cono allí, pero bueno. ¿Cuándo? Hoy. No, ayer aún estaba sin cambiar. Hoy no sé, hoy no miré, pero esta mañana estaba sin cambiar. A ver, de todas maneiras, no mobiliario, de feito, o outro día cando lle deron o golpe ao semáforo. Sí. E xa está cambiado tamén. Bueno, pero quero dicir, o banco ese... Que no momento que temos era un peligro, non era porque lle puseran, era un peligro porque tiña os ferros salidos e, oye, pasan moitos críos por ali. E outro, pois eso, botalle un vistazo aos parques porque hai parques... Sabémoslo. Hai parques que están con... E sobre todo, a ver, a maior parte dos xogos que teñen os parques infantiles son de madeira. Este ano choveu tanto que ainda estuvemos o concelleiro Miguel Lleo hoxe dándolle unha volta. El estuvo o fin de semana revisándoos absolutamente todos e hoxe estuvemos vendo algún que está moi deteriorado e vese que a madeira sufriu moito este inverno, moito. Sí, deteriorouse moito. E deteriorouse moitísimo. Entonces sí que estamos redactando un plan para ir recuperando parques e ir cambiando pezas dos xogos, porque os xogos infantiles teñen que estar en condicións. Mais? Sí. Nada, es una pregunta para saber cómo están las pistas de atletismo, el acondicionamiento, ya que está en riesgo la pérdida de la homologación y según tengo entendido, pues se ha subvencionado para que se arregle, bueno, para que se acondicione la normativa. Entonces nos gustaría saber cómo está... Vale, pois contolle, mire. En primeiro lugar, sacouse un proceso, unha licitación a que non se presentou nadie. Unha obra de 74.000, me parece, ou máis, non sei quanto, non sei, ou máis, 70 non sei quantos, marca que estaba na mesa de negociación. Unha obra moi sencilla, porque ten unhas reparacións me equivoquei, señora interventora, non sei a cantidad, si.
Eu creo que por aí anda. Entón, é unha obra moi sencilla, é dicir, a obra ten unha parte que é a de restaurar parte do pavimento, hai zonas do pavimento do tartán, o tartán fixérase no ano 90 non sei que, ten 30 e tantos anos esa pista, pois pode ser. Xa choveu. Entonces, hai zonas do tartán que hai uns cuantos metros cuadrados de tartán que ten que facer unha empresa especializada, lógicamente. Logo hai un repintado total, hai que repintala total, e hai que facerlle tamén, hai que cambiar todo o que é un bordillo interior de chapas, que tamén ten que levar aí unhas chapiñas tamén, cada non sei que distancia. Bueno, é un tema todo de medidas, polo que me contou a min o presidente do ADAS. E logo hai que adaptar o foso de obstáculos da carreira de obstáculos, hai que adaptalo á normativa, xa non cumple coa normativa vigente. Hai que adaptar tamén ao círculo de lanzamento de martillo, me parece que no, pero a xaula non é outro círculo que hai fora, é outro círculo que hai fora. No, a xaula cumple con... No. E hai que desmontar a xaula que hai, que, por certo, eu comento o que nos pediron, eu me parece que non debería de haber problema. Falaron comigo do Concello da Rúa a ver se lle regalábamos a xaula vella. A xaula vella está para retirar, está po desguace e tal. Se a eles o Concello da Rúa lle vale a queren instalar, pois non temos ningún inconveniente. Xa lle dixen que pola nosa parte o que pasa é que a xaula agora xa non vai a ser nosa, é da empresa adxudicataria da obra, cando haxa empresa adxudicataria, porque está no proxecto. Entón, en todo caso, tendrían que falar coa empresa adxudicataria para que lles autorice a retirar a xaula e levala para a rúa. Non se presentou nadie a esa primeira licitación. Entón, fixose, houbo unha, ou foi na segunda xa, é que, non se presentou nada a primeira. Logo fixose un procedimento negociado sin publicidade, é dicir, invitas a unhas cuantas empresas que consideras que son fiables e que che poden facer a obra para que che presenten ofertas. Invitouse a 4, das 4 só se presentou unha, e resulta que por un tema administrativo non lle podemos dar a obra porque dentro do seu a ver, como se chama o documento ese, o que non tiña o objeto social da empresa, no objeto social non estaban este tipo de instalacións deportivas, estaba suministro e instalación de parques infantiles, estaba, bueno, total, que non se lle poido adxudicar tampouco nese segundo proceso. E agora estamos nun terceiro proceso no que xa desde o ADAS se nos aportaron empresas que fixeron a renovación das pistas de Monterrey en Ourense, as pistas de Villagarcía creo que tamén, e logo creo que unha empresa, non sei se de Madrid e outra do Bierzo, que parece ser que dominan o tema porque o máis importante é o suelo, o tartán, que sepan facer ben o suelo, porque o resto van a facer ben. Pintar non ten ciencia ninguna. E estamos nesa, eu espero que próximamente que seamos capaces xa de adxudicar esa obra, que ademais pertenece, certo, a unha subvención que nos deu a Diputación, que se lle pediu á Diputación. Máis cuestións? Bueno, esto es una ruego pregunta. Si hay la posibilidad de, enfrente a las piscinas climatizadas, toda esa acera que no tiene árboles, ponerle árboles, porque, bueno, vecinos pues me han dicho que cuando pasan por ahí, pues que no hay sombra y que les da de pleno. Entonces, si hay la posibilidad de plantar, poner árboles. A ver, esa é unha calle moi soleada, é certo, pero tamén hai que pensar que ese terreno non é noso, ese terreno ten un propietario, é dicir, nós temos a acera, pero da acera para dentro ten un propietario, o mellor falando co propietario non lo permite, ou non o sei, eu non o sei, pero evidentemente sí que é unha calle moi insolada, que recibe moito sol, pero moito máis eu tampouco lle podo decir. Se fóramos nosos propietarios, igual que fixemos, aínda que o fixemos, quero dicir, colocar eses 10 ou 12 ou 8 ou 10, quantos son, Miguel, magnolios en frente do campo de fútbol, en todo o parterre que hai entre a calle e
yo regato yo Mariñán, pero claro, aí era un terreno público, pero arriba é un terreno privado. Mais? Ningunha máis? Bueno, pois levántase a sesión.